que un día frío como hoxe vos achegachedes aquí para escoitar falar do dereito de pernada na Galicia medieval, e tamén saúdo aos que van seguir en diferido a través da rede esta conferencia. Noraboa, en primeiro lugar, ao Ateneo, é un mes polo número 9 da revista. Esas tarefas requiren continuidade e moito espírito e interés pola cultura. E eu vou facer un resumen do artigo que publico sobre o dereito de pernada na vosa revista, na versión galega, xa está difundido noutras linguas e noutros formatos anteriormente, ampliando algúns datos e concentrándome no reino medieval de Galicia, sobre todo nos casos máis relevantes de dereito de pernada, que teñen unha importancia grande para unha historia social e das mentalidades de Galicia, pero tamén teñen importancia para a península ibérica e eu creo que tamén para Europa, porque ao mellor non é casual que esta investigación sobre o dereito de pernada se faga desde Galicia. O tema do dereito de pernada foi durante moito tempo, e ainda agora o é, un tema tabú historiográficamente falando. Incluso ese tabú nos leva a certo presuizo académico por ser un tema polémico e outros temas. Eu creo que o primeiro problema desto que digo, do dereito de pernada como tabú historiográfico para a época medieval, ten que ver coas fontes, porque os datos sobre a existencia do dereito de pernada están nas fontes orais máis que nas fontes escritas, está no dereito consuetudinario máis que no dereito escrito, promulgado, aplicado, e a historiografía medieval e, en general, a historiografía, por influencia do positivismo, se circunscribiu en exceso, para ben ou para mal, nas fontes escritas para reproducir o pasado, neste caso, o pasado medieval. E iso supuso deixar de investigar, ás veces, temas que nos documentos escritos aparecen ou aparecen pouco. Non aparecen ou aparecen pouco. É o caso, en general, das rentas feudais e dos tributos e dos servicios que os vasalos tiñan que pagar por habitar na xurisdición dun señor feudal determinado. Estas rentas feudales, a diferencia, por exemplo, do foro, que aínda que os foros, aínda que teñen unha cláusula de vasalaxe, en realidad é un contrato entre dúas partes, certa modernidade, se conservan en un grado elevado, particularmente en Galicia, porque ademais é algo que no monasterio se explica o principal da economía monacal, entón se conservan moitos foros, pero se conservan menos documentación escrita sobre as rentas jurisdiccionales que había que pagar. Ás veces sí aparece na documentación, sobre todo na documentación judicial e en sentencias, ou en reclamacións de vasalos contra señores, pero se non hai unha situación de conflito, normalmente permanecen na tradición oral, porque son unha sorte de pacto social entre o señor e o seu vasalo que se transmite a través da tradición oral. E iso afecta, en general, aos servicios que o vasalo prestaba ao señor, aos tributos que tiña que pagar, de diferente tipo, tamén en traballo servil, ou en servicios que había que prestar ao señor co corpo.
Temos, neste sentido, unha fonte excepcional, non solamente para a Península Ibérica, para toda Europa, sino tamén para toda Europa, que é a sentencia de Guadalupe entre os países de remensa e os señores feudais en Cataluña, baixo o arbitrio do rei Fernando de Aragón, do Fernando o Católico, onde ali se eliminan malos usos e dentro desos malos usos aparecen as servidumes que afectaban aos corpos dos vasalos. Por exemplo, o dereito ao maltrato, que ainda estaba en vigor a finais do século XV en algúns lugares da Europa feudal e da Península Ibérica. E dentro desos malos usos que desaparecen a partir da sentencia de Guadalupe en Cataluña, pois está justamente o dereito de pernada. Volveremos a facer referencia a eso. Pero iso que quer decir? Quer decir que o tratarse dunha costume feudal de tradición oral que afecta ao corpo, é un servicio que se presta ao corpo e que afecta a mulleres, iso fixo do tema algo escabroso para tratar por parte da historiografía académica, e logo diremos máis calificativos, ademais de escabroso. Por lo tanto, hai un problema de fontes que explica o que este tema casi non se tratara por parte da historia académica, incluso da historia académica animada pola Escola de Anales, pola historiografía marxista, porque hai tabús e hai presuizos que son herdados por parte das vanguardas historiográficas do século XX, que son herdados do vello positivismo, e este é un deles con toda claridade. Ademais, entre os historiadores menos liberais ou máis conservadores, tamén colleu mala fama o tema do dereito medieval de pernada, do dereito de pernada en general, porque se fixo por parte dos revolucionarios liberais do século XIX e antes diso por parte dos ilustrados do século XVIII un uso político. Se combatiu ao feudalismo justamente criticando a práctica do dereito de pernada que ten origen medieval, pero que durante a época moderna se seguiu practicando no réxime señorial que sigue a Edade Media, onde as relacións entre señores e vasalos continuaron de outra maneira, distinta á época medieval, pero continuaron con eso tamén algunhas formas de abuso sexual onde se aproveitaba a xerarquía que existía entre señores e vasalos, en este caso entre señores e vasalas. Por lo tanto, eso entre os conservadores, antiliberais, pois sonaba mal o tema do dereito de pernada. Incluso se pretendeu demostrar que era un mito, que nunca houbera tal cousa, é dicir, negando a realidade para evitar o efecto perturbador que supoñía a práctica do dereito de pernada, que ten a súa orixe na época medieval, pero que incluso nun uso máis extensivo, máis amplio, o término de dereito de pernada chega ata nosos días. Co cal chegamos, ademais do problema de fontes, un problema de uso político do dereito de pernada para combatir o feudalismo antes e despois da Revolución Francesa, nos atopamos, claro, os propios valores ideolóxicos e religiosos dos propios historiadores que, dende que a historia é disciplina profesional, disciplina académica, pois claro, está suxeita aos valores dos historiadores, que non solamente son profesionais, sino que son tamén ideolóxicos e políticos e que non deixan de incidir, ás veces para ben, ás veces para mal. De todas as maneiras, cando os feitos son polémicos, sabemos que é moi importante
que investiguen sobre eses feitos historiadores desde puntos de partida distintos, e o feito é moi polémico en términos políticos, sociales ou religiosos, que nos pode dar unha visión global nun contexto de debate. Claro, cando se trata de un feito moi polémico, pois o que queda é debatir, non só en términos historiográficos, sino en términos, ás veces, ideolóxicos, políticos ou de tipo religioso. Por non falar do valor patriarcal que ten boa parte da historiografía do século XIX e do século XX, toda vez que o feminismo non se transforma nun momento social forte como para influir na cultura, para influir na universidade, hasta ben avanzado a segunda parte do século XX. Por lo tanto, hasta ese momento, e con razón, se criticou que de patriarcalismo, o que coloquialmente chamamos machismo, boa parte da biografía, da historiografía que se fixo, donde moitas veces a óptica de xénero non é relevante, pero noutros temas é relevante. E no caso do dereito de pernada, a óptica de xénero é moi relevante, porque os que agreden son homes, os que exercen ese dereito feudal son homes, e os que son, en terminoloxía actual, as víctimas de esa agresión son mulleres. E claro, aí contou, sin dúbida, a hora de explicar o retraso da historiografía en abordar este tema desde o punto de vista da investigación, pois o carácter patriarcal maioritariamente da historiografía académica, hasta que a presencia de historiadoras e, en algún caso, alguns historiadores con criterios feministas empezaron a prestar atención nas investigacións a esa mitade da humanidade que aparecía moi relegada nas fontes e moi relegada nas investigacións históricas. A conclusión de todo isto, é dicir, problema de fontes, problema de polémica política moderna e modernamente, contemporaneamente, sobre o dereito de pernada e os propios valores moitas veces conservadores do punto de vista ideolóxico, religioso, patriarcal, etc., explican que prácticamente hasta hai moi pouco non se chegara a investigar realmente este tipo de tributo feudal. Eu, a hora de buscar precedentes, atopei, e non porque lle dedicara moita importancia, sino simplemente porque lle dedica alguna importancia o traballo, o libro do ano 1970 en 2 volumes, que está traducido ao español en 2 volumes pola editorial Século XXI, Señorío e feudalismo, de Robert Buttigieg, un historiador social, digamos, na liña dos anales francés, que a hora de estudiar o tema da súa obra, Señorío e feudalismo, pois sí, fai algunha referencia a este dereito feudal, pero que non foi seguida por outros, ni siquiera desde a órbita historiográfica marxista e analista hasta xa moi a finales do século XX. Un colega, Alain Bourreau, da Escola de Estudios de París, colega e amigo, con que non coincido neste tema, porque é dos que pensan que foi un mito, que non existiu o dereito de pernada na Idade Media, decía que hai uns 20 anos, cando empecé a traballar sobre este tema, decía que eu era o único historiador acreditado que tratara sobre o tema ou que defendera a existencia do dereito de pernada. Logo, houve máis traballos, unha tesis en alemán, etc. Son moi poucos que estamos traballando sobre isto polo que decía, polo retraso que levamos en estudiar este e algúns outros dereitos feudales por razóns de presuicios e de tabús existentes no medievalismo español e no medievalismo internacional. En 1991 comprometeime a participar con unha ponencia no primeiro Congreso de Historia das Mulleres da Universidade de Luján, en Argentina,
no que participaba e patrocinaba Reina Pastor, unha historiadora argentina, pero que traballou durante moitos anos en institucións académicas españolas, coa que eu tiña certa cercanía. Bueno, se me ocurriu, sendo o meu tema principal de investigación na tesiña, na tese de doutoramento a Revolta Irmandiña, abordar o tema das violacións de mulleres que aparece como un dos motivos do levantamento dos irmandiños en 1467. Empecé a recoller datos, como me interesaba relacionar os datos de violacións coa insurrección irmandiña, pois empecé a finais do século XIV para, bueno, recoller os datos máis próximos unhas décadas anteriores á revolta de 1467. Para a miña sorpresa, atopeime que a maioría dos datos tiñan unha peculiaridade, e é que existía unha relación vasalática entre o que hoxe diríamos o agresor e a agredida. É dicir, que existía unha relación señorial. Quen aparecía forzando a muller era o seu señor, e eran vasalas as que recibían eso que despois será considerado agravio, pero non teño dúbida que como pasa cos restantes tributos feudais, durante un período moi longo de tempo estaban asentados nun consenso entre o señor e os seus vasalos, sin dúbida alguna, sin dúbida alguna. Bueno, incluso eso obligoume a cambiar o título, non? Que iba a falar da violación na Galicia, da violación de mulleres na Galicia baixo medieval, e cambiei e puse, agora estou un pouco arrepentido, o título de rito é violación na Galicia baixo medieval. Ora estou arrepentido porque, profundizando no tema, dime conta de que unha cousa que o que tiña diante de min era algo moi distinto da violación, simplemente porque había consentimento. E non digo que había consentimento por parte das mulleres que pasaban pola roda do Señor, non? Senón que, moi probablemente, ese consentimento viña dado pola súa familia, e iso podía ser o pai, o avó, os irmáns ou o propio noivo, porque iso estaba nalgúns dos datos que atopo en Galicia. Logo comparei con datos do resto da península, coa sentencia de Guadalupe e as reclamacións dos países de remesa en Cataluña, co propio feito histórico de Fuente de Juna, que deu lugar á obra de teatro, etc. Me di conta que o problema que estaba relativamente generalizado, e que a hora de estudiar nas fontes como se daba na práctica o que se viña chamando dereito de pernada, que pasa se negaba a súa existencia. Me di conta que nas fontes non permitían saber, por lo menos as que eu atopei, saber o punto de vista da muller, senón que máis ben falan outros por elas. Son, digamos, a voz dormida, son as que non aparecen nas fontes, e veremos a fonte de Aranga, que faremos referencia, como fala un dirixente campesino por todos os vasalos, incluídas as propias mulleres, a pesar de que a súa denuncia ten moito que ver co protagonismo femenino, neste caso de tipo victimario. Bueno, no dereito de pernada atopei variantes. En primeiro lugar está un caso moi notorio de jus primae noctis, o dereito a primeira noite, donde nos atopamos o dereito de pernada, eu diría en sentido estricto, é
decir, que o señor tiña dereito a pasar a primeira noite coa noiva en lugar do noivo no día da súa boda. Eso, en orixe, non prima, digamos, a relación sexual, non? É dicir, o feito, senón que fundamentalmente é un acto de poder do señor que ten na familia vasalática, que pode ser foreira no caso de Galicia, pero normalmente simplemente é un home que casa con unha muller e que ambos son vasalos dun señor. Entón, deitándose o home coa muller antes do que sae seu marido, pois asegura a reproducción da relación vasalática cos descendentes, non? E transforma uns vasalos individuais que pertenecen ás familias, cada un dos seus progenitores, nun novo núcleo familiar que responde a través deste rito de ius primae noctes, responde ante o Señor, se compromete ante o Señor a que a descendencia tamén serán vasalos do Señor. Naturalmente, eso donde estaba activo, porque como todos os dereitos feudais están localizados, funcionan en determinada xurisdicción, non necesariamente en outra. E donde funcione, naturalmente, o que xenera son moitos bastardos, non? En principio, no caso de mulleres fértiles, evidentemente, pero neste caso, digamos que a xerarquía feudal estaba por riba de calquera outro valor, non? E a proba está en que non só o practicaban os señores feudais, sino que o practicaban tamén os señores eclesiásticos. Se trataba de garantir a reproducción do poder feudal na nova familia que se formaba o día da boda. Nun sentido máis amplio, atopeime tres ramificacións do dereito inicial de pernada ligado a primeira noite, a noite de bodas, que estaría, neste caso, protagonizada polo señor. Unha liña, unha variante é que aparece aplicado este dereito nunha xurisdicción señorial, grande ou pequena, non solamente sobre as noivas e os días das bodas, senón sobre as mulleres vasalas en días distintos, señan casadas ou non, en días distintos a súa boda. É o caso de Carballo Torto, sobre o que falaremos detalladamente. Logo, outra variante que coñecemos moi ben por Francia, polas fontes francesas, é que nun momento dado, ben hacia finais da Idade Media ou principios da Idade Moderna, se transforma o dereito sobre o corpo nun dereito en diñeiro ou en especie, nun tributo en diñeiro ou en especie. Unha reconversión da que está moi ben documentada, por exemplo, en Francia. E en terceiro lugar, outra variante evolutiva do dereito á primeira noite do señor sobre as noivas que casan na súa xurisdicción é a derivación dun dereito sobre o corpo nun dereito simbólico. É o que observamos na sentencia de Guadalupe. É dicir, en Cataluña, en 1486, o que denuncian os payeses de Remensa, o que denuncian os campesiños, é o exercicio simbólico do dereito de pernada, e explican tamén de onde ven a palabra pernada, porque aparecen dúas formas de exercer o señor o dereito mantendo o día da boda, mantendo a importancia do leito conyugal o día da boda, pero neste caso non
o señor non realiza o acto sexual coa noiva, senón que se reduce ben a poñer a perna en riba do leito, estando o novo matrimonio deitado na cama, ou ben pasando o home por riba da muller que está deitada na cama, por riba da noiva, como demostración de poderío, é dicir, como afirmación, nun caso, poñendo a perna en riba do leito e noutra caso pasando sin máis por riba do corpo da noiva, como afirmación do poder señorial sobre a descendencia dese matrimonio e sobre a propia familia vasalática, que queda neste caso como algo inferior á gran familia vasalática que supoñía a relación do señor cos vasalos desa xurisdicción. Por lo tanto, temos o dereito a primeira noite, estas tres variantes donde aparecen xa como tributarias deste dereito en general as mulleres todas dunha xurisdicción, ou ben que se transforma nunha renta monetaria ou nunha renta en especie, ou ben que se transforma nun rito puramente simbólico onde non existe xa contacto físico e menos contacto físico sexual, que é o que originariamente asegura o control da reproducción, como no caso de Cataluña. Hai unha evolución neste sentido clara, pero ao mesmo tempo hai unha coexistencia, porque veremos que no caso de Galicia nos referiremos ao exercicio deste dereito por parte do arzobispo Rodrigo de Luna en 1458, dunha maneira estricta, o ius primae noctes, o dereito a primeira noite. Sin embargo, xa en 1337 se liberan este tributo os campesiños do Couto de Aranga. Por lo tanto, hai unha evolución, pero ao mesmo tempo hai unha coexistencia das diferentes formas que tiñan os señores de exercer o dereito de pernada na baixa Edade Media. O caso Rodríguez de Luna é bastante coñecido, dase en 1458, o arzobispo Rodrigo de Luna ten, a partir dese ano, un conflito social moi forte, porque no arzobispado de Santiago ten que enfrentar unha rebelión dos cabaleiros da terra de Santiago, apoiada por parte do Cabildo e polos concellos, e apoiada a rebelión polos concellos Santiago, Muros e Noia, a través dunha hermandade cos cabaleiros de Santiago, que realmente o expulsan da sede da mitra compostelana, ten que refuxiarse con parte do Cabildo en Padrón, e en 1460 morre de maneira misteriosa, moi probablemente envenenado polos propios rebeldes, cabaleiros, cidadáns, coengos, etc. Ao mesmo tempo, Rodrigo de Luna era sobriño de Álvaro de Luna, un personaxe importante na corte de Juan II. El, moi conflictivo, morre axusticiado en 1453, 5 anos antes de que o seu sobriño, Rodrigo de Luna, que en realidad era un xoven cabaleiro, que simplemente hubo oportunidade e a súa familia fixo de él o arcebispo de Santiago, ¿no? Entón, Rodrigo de Luna, exerce o dereito de pernada en 1458 nun caso concreto que está documentado, non quere dicir que él ou outros arzobispos, sobre todo anteriores, non o fixeran anteriormente, pero que está documentado o caso de Rodrigo de Luna, porque Diego de Valera, o cronista Diego de Valera, en memorial de diversas hazañas, coetáneo con Rodrigo de Luna. Rodrigo de Luna morre en 1460, Diego de Valera morre en 1487. Naturalmente, do bando político contrario ao que significaba a familia de Álvaro de Luna. Polo tanto,
non teña interés ningún en tapar este episodio, senón máis ben en dalo a conocer, donde vemos que no relato que fai do vivir deshonesto de Rodrigo de Luna, pois están presentes cabaleiros e probablemente representantes dos concellos que estaban en rebelión contra Rodrigo de Luna, pero bueno, se non fora pola crónica de Diego Valera, non o saberíamos. Dice nesa crónica, comillas, porque é literal. E entre outras cosas asaz feas que este arzobispo había cometido, acaeció que estando una novia en el tálamo para celebrar las bodas con su marido, él la mandó tomar y la tuvo consigo toda una noche. Bueno, está feita en castelán, non teño que traducir, e está claro, hai unha descualificación do comportamento do arzobispo Rodrigo de Luna, cosas asaz feas. O tálamo é o leito conjugal, la mandou tomar, quere decir que o fixo a través dos seus asentes, e la tuvo consigo toda unha noche, asegurándose de que o dereito do señor sobre a capacidade reproductiva desa familia pois se levaba hasta as últimas consecuencias. Bueno, hai que decir que esta denuncia nunha fonte narrativa cortesana se dá nun contexto de conflito político contra os Luna na corte e de conflito social moi intenso e victorioso contra Rodrigo de Luna no arzobispado de Santiago, rebelión na que, polo menos por lado cabaleiresco, participaron boa parte dos nobles de Galicia. Non esquezamos que o arzobispado de Santiago era o señorío feudal máis importante de Galicia, moi apetecido por os cabaleiros e pola nobleza laica, incluídos os Andrade. Entonces, en ese sentido, decir que os rebeldes ao arzobispo de Santiago atoparon no cronista Diego de Valera pois unha especie de portavoz. E el continúa: e como desto se querellasen al rei, supoñemos que o fixeron pois cabaleiros ou representantes dos concellos de Galicia que estaban en rebelión co arzobispo. E como ya fuese informado de su deshonesto vivir, el rey, no se dio a ello ningún remedio de que se siguiesen grandes daños, muertes y robos en aquel reino de Galicia. Quer decir que o uso do dereito de pernada de jus primae noctis por parte de Rodrigo de Varela aparece, según este cronista, como o detonante da rebelión contra o arcebispo en Galicia. Realmente non foi así. Os cabaleiros se rebelaron porque o rei mandara ao arzobispo vir co seu exército a prestarlle soldados para unha empresa da monarquía, e os cabaleiros se negaron a servirlle como os cabaleiros feudatarios da terra de Santiago a servirlle. Sí, por lo que sabemos, é o motivo concreto que desata a rebelión dos cabaleiros e dos vasalos contra o arcebispo Rodrigo de Luna. Ora, estaba por debaixo esta denuncia de deshonesto vivir que naturalmente debe xogar un papel moi importante na propia derrota final de Rodrigo de Luna e que rematou coa súa morte. Bueno, hai que decir que Diego de Valera deixa claro que estos datos se los saca de informaciones, di él, é dicir, de alguén que yo dixo de palabra. Eso seguramente que os mesmos que se querellaron ante el rei.
do deshonesto vivir de Rodrigo de Luna. Dando un caso moi claro de dereito a primeira noite. Realmente é o único dato documentado previo á revolta armandiña do que teño noticias. A denuncia contra o arcebispo Rodrigo de Luna dase en 1458 e logo en 1467 é a revolta irmandiña. Neste caso, os vasalos que se rebelaron en todo o reino de Galicia contra os seus señores aducen como un dos motivos, un dos grandes agravios que recibían por parte dos cabaleiros, decían, e señores e prelaos, as violacións de mulleres, pero aparece coa palabra forzamento. É dicir, xa non aparece, naturalmente, a denuncia vinculada ao señorío feudal. Nese sentido, ben é certo que nos prolegómenos da revolta armandiña quenes facían esas violacións de mulleres eran as entes señoriales, sobre todo os soldados das fortalezas que atopaban unha rapaza facendo gando, a violaban, e hai bastantes denuncias en este sentido, tanto no pleito de Tavera Fonseca como na documentación municipal, sobre todo de Ourense. Por lo tanto, digamos que desde o dereito á primeira noite de Rodrigo de Luna como un rito feudal hasta o que denuncian os irmandiños antes da insurrección contra as fortalezas na primavera de 1467, pois hai unha deriva de un dereito que se justifica polas relacións feudales, polos dereitos dos señores contra os vasalos, polo dereito constitucionario, por un pacto social que está na orixe de todos esos costumes feudales e termina na deriva final na simple violacións que perpetraban os soldados das fortalezas sobre as mulleres, sobre todo sobre as mulleres campesiñas. Entre unha cousa e outra, aunque seña moi anterior, está o caso da granxa Carballo Torto, no Couto de Aranga, o se Concello de Aranga, donde a denuncia, neste caso, é contra o mosteiro de Sobrado. En 1337, por iso que digo que a evolución é, como eu digo, de unha especie de degradación do dereito inicial de pernada, que acaba, por exemplo, en Cataluña sendo un dereito puramente simbólico, en Francia un dereito puramente monetario, pois aquí se dá certa simultaneidade e unha situación peculiar, porque mentras en 1337 no Couto de Aranga consiguen unha sentencia que termina, pon fin, consigue a abolición do dereito de pernada, ao mesmo tempo que nesa sentencia se confirman o retorno dos veciños de Aranga ao señorío de Sobrado. É un pouco unha compensación, unha concesión, diríamos, do mosteiro de Sobrado como señorío colectivo, non solamente seu abade, aos campesiños de Aranga para que retornen a obediencia ao mosteiro. Lle quitan algúns dereitos feudales, entre eles o dereito de pernada, nunha zona moi concreta do Couto de Aranga, que é a granxa de Carballo Torto, e, por outro lado, eles se comprometen a volver a obediencia ao mosteiro de Sobrado da que estaban separados. Bueno, decir, para terminar de aclarar e entender todo o que vamos explicar, que a orixe do Couto de Aranga é anterior á presencia do mosteiro de Sobrado e está esa orixe nun castelo do Estraba que existía anteriormente. Bueno, este é un documento moi importante, non solamente para a historia social da mentalidade en Galicia, da Península, senón creo que para en general o coñecemento
do fin da Idade Media no occidente medieval. Un representante dos campesiños de Aranga, Juan Nieto, ante o alcalde maior do rei en Galicia, García Gómez, doctor en decretos, según o documento, denuncia di o xuiz real, que é o que explica a sentencia favorable, porque ás veces a propia monarquía procuraba adoptar unha actitud arbitral, aunque moitas das veces, probablemente a maioría, simplemente apoiaban o que lles interesaba aos señores feudales en cada lugar. Pero, bueno, neste caso, máis ben adopta unha actitud arbitral que convenía ao propio mosteiro, que sabía que tiña que facer determinadas concesións para que volveran ao redil de Sobrao do mosteiro cisterciense os veciños de Aranga. Entonces denuncia o representante dos campesiños, xa digo que fala dun delito cometido, visto desde o punto de vista actual, un delito cometido contra mulleres, pero ele é un home e fala por sempre en masculino, plural, non? Dice, la denuncia, entre outros agravios e tributos dos que querían ser liberados para volver ao señorío de Sobrao, decía: levaban los granjeros de Carballo Torto sus mujeres contra su voluntad para hacer fueros en la dicha granja. No sabían cuáles, e que las tenían allá 2 o 3 días. Fixadevos ben que levaban as mulleres solteiras ou casadas, sin diferenciar, desvinculando do día da boda o exercicio do dereito de pernada para facer fueros, é dicir, para prestar servicio, para cumplir con determinados dereitos señoriales, non sabían cuáles. O cual, este feito de non decir con claridade de que se trata, pois debe levantar a sospeita do propio investigador, non? E que allá las tenían 2 ou 3 días, para non sabían que. Tiñan as mulleres 2 ou 3 días na granxa. A granxa, como o mosteiro de Sobrado, é un modelo de mosteiro cisterciense, donde, además de señorío feudal, se trata dunha economía señorial productiva a través de granxas que, ao mesmo tempo, estas granxas eran o centro do poder señorial. É dicir, ali se cobraban os tributos e se cumplían os servicios nesa jurisdicción. Noutros casos, había que ir a Casamar, Nai, ao mosteiro, pero nas jurisdiccións se coordinaba a produción que levaban directamente os propios monses, como sabemos, pero ao mesmo tempo se cobraban determinados servicios que di o dirixente campesino non sabían cuáles. García Gómez, doctor en decretos, alcalde real, é máis claro na sentencia. Na sentencia dice, vai punto por punto contestando ao que reclaman os campesiños, tendo en conta tamén, naturalmente, o interés do mosteiro. Dice, e outro sí, en razón de las mujeres que eran tenidas de ir servir 2 veces en el año al granjero de Carballo Torto en la manera que dicha, es fallo, sentencia, que tal servicio e tal fuero que no es honesto, e por mal e deshonestidad que se podría en de seguir, mando que tal fuero no se faga. É dicir, que o dereito do representante do señorío de Sobrao en Carballo Torto, pois queda abolido, non? Porque é deshonesto. Non cabe dúda ao que iban ali as mulleres 2 ou 3 días ao ano da jurisdicción da granxa de Carballo Torto, que era unha parte do couto de Aranga. Bueno, 2 anos despois, en 1339,
o adelantado neste caso do Maior de Galicia, confirma esta sentencia de García Gómez a petición do Mosteiro de Sobrao. E dicen que os seus puntos, os puntos da sentencia, que non é solamente unha decisión do alcalde real, realmente responde a un acordo entre as partes, non? Onde o rei, igual que na sentencia de Guadalupe, cumple unha función pois de avalar ese acordo entre as partes. E, polo tanto, extraña, se non profundizamos no tema, de por que 2 anos despois Sobrao pide que os puntos todos acordados deben ser guardados e cumpridos en todo, en todo. E iso o reclama ante o adelantado Maior de Galicia, estando en rebeldía o dirixente campesino Juan Nieto e os outros homes que representaban a comunidade de veciños de Aranga, que non les habían pagado las rentas hasta el día de la sentencia, de aquí, desde el día de la sentencia. Es decir, durante 2 anos se aproveitaron da parte que lles interesou os campesiños, a abolición, por exemplo, do dereito de pernada, pero, ao mesmo tempo, non cumpliron co que a eles lle correspondía, que é volver a ser vasalos do mosteiro e a pagarlle as súas rentas. Xa no século XIV a xente era inteligente. Ben, nun documento moi anterior a isto, é dicir, ese dereito feudal e outros que consiguen a través desta sentencia arbitral os veciños de Aranga abolir en 1337. Desde cando están en vigor? Si vamos cara atrás. Bueno, temos aquí un documento de 1272 donde neste ir e vir dos veciños de Aranga respecto do vasalaxe de Sobrao, nese documento en 1272 se compromete unha vez máis, ao final nunca acaban de cumplir dunha maneira permanente, pero se comprometen a ser vasalos do mosteiro en 1272, é dicir, 60 anos da abolición do dereito de pernada, e a pagar unha renta jurisdiccional da 4ª parte de quanto criaremos, é moito, verdad? Porque fai referencia sobre todo a gando, e moito de renta feudal. As rentas feudais jurisdiccionales eran moi fortes, comparado co que logo na Edad Moderna sería o foro, moi forte. E nese documento non se fala do dereito de pernada, pero se dice que a salvo queden as outras dereituras de Carballo Torto e do mosteiro, é dicir, que de algunas maneira o mosteiro quere, nese momento, 60 anos antes da súa abolición, deixar claro que as dereituras de Carballo Torto siguen vixentes. Había interés nesto e no Mañinárigo tamén, en outras que se abolen no ano 1337. Por lo tanto, aquí temos un caso moi evidente de esa variante do dereito de pernada, donde o asente señorial, un monxe cisterciense, que claro, se van sucedendo na granxa de Carballo Torto, a mellor axudado por outros monxes ou por legos, etc., e que se beneficiaba de ese dereito feudal que, neste caso, parece ter unha dimensión sexual maior que, bueno, que, por exemplo, claro, en Cataluña, cando se transforma nun dereito simbólico. No caso de Rodrigo de Luna é difícil de saber, pero supoñemos que si tamén porque o documento deixa claro que tivo a noiva con el toda unha noite. Entón, eso parece como excesivo si se trata dun simple rito feudal.
Bueno, despois destos casos que moi potentes desde o punto de vista da información e da claridade e desa información sobre o dereito de pernada no sentido estricto, no sentido amplio que afectan ao Reino de Galicia, o que temos non só en Galicia, senón en general o uso do término dereito de pernada, pois xa na época moderna, o que foi moi criticado polos liberais, polos ilustrados, sobre todo polos ilustrados, e logo, sobre todo, no século XIX e no século XX, hasta o día de hoxe, porque dereito de pernada, no sentido máis contemporáneo, se refire, pois, ao abuso sexual, non? Sempre que haxa unha xerarquía de poder entre o agresor e a agredida, senón sería unha simple violación. Daí que hai bastantes investigacións de contemporaneistas sobre o dereito de pernada nas empresas no século XIX, incluso principios do século XX, por parte do axente empresarial, que pode ser o encargado, por exemplo, ou do propio empresario. Incluso, xa máis recentemente, hasta na universidade, ten habido algunha denuncia por parte hacia algún profesor, denuncia polo menos de panfleto, vamos, non sei se chegou a máis, sempre coa idea de moi lonxe xa do dereito á primeira noite ou do dereito feudal en general sobre as mulleres dunha xurisdicción como Carballo Torto. Eso quedou na época contemporánea, dereito de pernada, como un abuso sexual, outras veces se aplica a outras temáticas que non sean de xénero, que se fai desde unha posición de poder, cando existe algún tipo de dependencia entre a muller e o home que exerce ou quere exercer ese abuso que, como sabedes, está xa no Código Penal como acoso sexual. Decir que, outra vez, que hai que diferenciar a violación do dereito de pernada ben no sentido medieval e vinculado ao mundo señorial, sea medieval, sea moderno, ben na época contemporánea a todo abuso de orden sexual que se dea desde unha posición de poder, que hai que distinguir da violación, que sabe, porque no caso da violación o único que hai é relación de xénero, é dicir, aí o que hai é unha superioridade de xénero, é dicir, o home que ten máis forza física e pois logra o acceso sexual á muller con violencia e sin o seu consentimento, que eso está castigado nos códigos penais hoxe en día con moita anterioridade ao que se podíamos chamar dereito de pernada, que é o simple acoso sexual. Na época medieval hai violacións tamén, que se poden dar en calquer ámbito, na rúa, na familia, en fin, pero distinguimos a violación do dereito de pernada cando na época medieval existe esa relación, esa vinculación señorial entre a agredida e o agresor. Termino xa con unha referencia indo da Edade Media cara ao día do século XIX, onde Manuel Murguía e Rosalía de Castro, marido e muller, como sabedes, nos dan unha versión aparentemente contradictoria que ten que ver co documento de Aranga. Vamos a ver. Murguía, xunto con Benito Viceto, os fundadores da historiografía contemporánea galega, de outras moitas cousas, en el foro Orígenes, en fin, o seu libro de 1882, el di algo sobre este documento da sentencia de Carballo Torto, de Aranga, que el coñecía porque fixera copias e andaban por aí copias de Barros Silvelo e, ademais, porque lle dedica moita atención Viceto na súa historia de Galicia na segunda mitad do século XIX. Entón, el toma postura sobre o documento dicindo que unha actitud que
que ten moito futuro na historiografía académica. El podemos considerar a Manuel Murguió o primeiro historiador profesional, ademais claro, profesionalizado como director do arquivo, non? De Galicia nese momento. E se adopta unha actitud moi contraria ao que facían os restantes historiadores, se cadra máis aficionados que él, menos profesionais que él, a interpretación que facían deste documento que chamou moito a atención na historiografía de finais do século XIX en Galicia. El di sobre este documento, no seu libro sobre el foro, non faltó quien erradamente viese en algunos de sus párrafos la prueba de que los monjes de dicha casa tuvieron y usaron el derecho de prelibación. No es exacto, al menos de las pruebas que se aducen no se desprenden semejante cosa. Eu creo que, sendo tan positivista o iniciador da historiografía positivista en Galicia, Murguía, pois simplemente temos que dicir que non ten razón, é dicir, que se deixa levar polos seus presuicios ou por algún motivo personal. Ahora veremos o motivo personal que podía ter para negar a evidencia heurística que eu vos leín aquí, non? A sentencia é moi clara nese sentido sobre o dereito deshonesto que practicaban os monses desobrados na zona de Carballo Torto. Ele emplea unha palabra culta, un galicismo, prelibación. E eu atopei no Dicionario Filosóficos de Voltaire, 1784, a definición de cuissage ou culage, droit de prelibation de Marquet, son os nomes que o dereito de pernada ten en francés. Normalmente se di droit de cuissage, pero tamén aparece dereito de prelibación. E traduzco ao galego que di Voltaire que es indudable que los abades, los obispos, se atribuyeron esta prerrogativa en calidad de señores temporales, o dereito de cuissage, o dereito de pernada. Y no hace mucho tiempo que los prelados, él como bo ilustrado, pues claro, se mete sobre todo con los señores eclesiásticos, ¿no? Desistieron de este antiguo privilegio por rentas en dinero, o sea, sustituyendo por rentas en dinero, a las cuales tenían derecho por la virginidad, pucelage de filles, por la virginidad de las chicas, de las jóvenes. O sea que Voltaire se lo tenía claro en 1764. O digo porque utiliza o mismo término, prelibación, que Murguía. Pero por que Murguía, tan riguroso nos datos extraídos das fontes, neste caso non o é? Bueno, aparte de que aí poden entrar, pois eso, pode entrar un desexo de botarlle un capote aos monses cistercienses, que son unha parte, en general, un acato importante da nosa historia, e que el, que tiña o poder, ademais, naquel momento, casi en exclusiva de facer a historia de Galicia, pois non quería coller ese dato e que houbera unha mancha sobre a historia da Iglesia de Galicia, e iso que non chegou ás súas mans o caso do arzobispo Rodrigo de Luna. Pero pode haber unha razón personal, porque a súa muller Rosalía de Castro foi moi atacada e se queixou porque na súa obra, un ano antes, en 1881, Costumbres gallegas, fala da aceptación por parte dos galegos do uso do dereito de pernada dos mariñeiros cando son
cando van de hospedaxe a unha casa. Enténdese que cando viaxa son hospedados nunha casa. E que entón, que en Galicia se aceptaba, en 1881, o dereito a deitarse, supoño, coa señora da casa, con unha sombra na casa, non sei. Por eso foi moi criticada para a desesperación do seu propio marido, Murguía, e quizá eso lle levou a Murguía un ano despois a non aceptar de boa gana o que decía a sentencia de Aranga sobre o dereito de pernada activo e que tiña por beneficiarios o Consello de Carballo Torto a principios do século XIV. Eu entendo isto, mira, o de tratar que a historia da Iglesia seña unha historia limpia, pero a historia da Iglesia, como todas as institucións, pois teñen as súas luces e as súas sombras, non? E o Papa actual mesmo e o anterior pediron perdón pola Inquisición e por outros aspectos negativos da historia da Iglesia, así deberían facer outros, non? Ainda estamos esperando que o Estado español democrático faga algo sobre as víctimas da longa ditadura franquista que houve neste país. Por lo tanto, os Estados tamén teñen unha parte turbia, unha parte oscura, e a función do historiador e todo cidadán, en fin, demócrata e honesto, é que a hora de mirar para atrás se valore o que tuvo de positivo e de negativo a historia, sobre todo para que os grandes erros non se volvan a repetir. Con todo, eu, nesta investigación que non rematei, concretamente no caso de Carballo Torto, digo eu, pois a mellor o tema do dereito de pernada en Carballo Torto, como anterior a Aranga foi unha xurisdicción señorial laica, mellor é unha herdanza do señorío laico anterior, non? Entón, estudiei as orixes da xurisdicción que están no castelo de Aranga, do castelo de Aranga, que no ano 1193 pasa do señorío laico de Ostrava ao señorío eclesiástico de Sobrado, que sendo a potencia feudal fundamental na zona, aspiraba facía moito a absorber o couto de Aranga, e se atopa sempre coa resistencia dos vasalos e sobre todo da Casa de Ostrava, que non querían ceder unha xurisdicción que sempre foi deles, non? De feito, moito antes, polo tanto, 25 anos antes, en 1168, nunha desas tentativas do mosteiro de Sobrao de quitarlle a Ostrava o couto de Aranga, sendo señor de Aranga Pedro Muñiz, que é unha rama lateral de Ostrava, os campesiños de Aranga, incluídos, claro, os da xurisdicción de Carballo Torto, apoian ao señor laico Pedro Muñiz en revolta, a modo de revolta, apoian ao señor laico para que Aranga non pasara a xurisdicción monacal, a xurisdicción cisterciense. É dicir, preferían que continuara o señorío laico, o señorío de Ostrava, neste caso de Pedro Muñiz, antes de entrar por primeira vez na xurisdicción do mosteiro de Sobrao, que a finais do século XII estaba collendo moita forza como entidade feudal na zona. Se non fora polo apoio dos campesiños de Aranga, Pedro Muñiz non gaña a batalla contra o mosteiro de Sobrao, que tiña abondo apoio real nese sentido. Por lo tanto, vendo a actitud uns 25 anos antes dos veciños de Aranga contra o mosteiro de Sobrao, eu creo que moi probablemente
o dereito de pernada no couto de Aranga, concretamente na zona de Carballo Torto, non é unha herdanza do alcaide do castelo de Aranga e do señor laico de Aranga, do nobre Pedro Muñiz, ou da Casa de Traba, que o tiña desde hai moito tempo, senón que foi algo que puseron en práctica, puso en práctica nalgún momento o granxeiro de Sobrado en Carballo Torto no século XIII. Tiñamos a evidencia de que había unhas dereituras especiales en Carballo Torto en 1272. Sobrado controla Carballo Torto e o couto de Aranga desde 1193. Entre 1193 e 1272, nalgún momento do século XIII, se chega a un acordo na xurisdicción de Carballo Torto sobre este dereito. Un acordo con toda claridade entre ambas partes, porque cando leemos a sentencia de 1337, ambas partes falan dun fuero, o sea, que había un dereito que no seu momento se exerceu dunha maneira estable e que chegou a ser impugnado, ou probablemente eso, con toda a seguridade, era unha das razóns polas que os veciños de Aranga, e concreta, non querían volver ao redil do mosteiro de Sobrado, claro. Por eso, o mosteiro de Sobrado está disposto a ceder no magnínadego e no dereito de pernada para que volveran. Ao final non volveron, non? Polo menos durante 2 anos despois ainda non volveron. Co tempo, imagínome que o mosteiro de Sobrado logrou implantar plenamente a unha relación vasalática cos veciños do couto de Aranga. Outra cousa é que seguro que debeu aprender que tiña que respetalos e que esos malos usos con toda a seguridade non se volveron a practicar no couto de Aranga nin en Carballo Torto. Bueno, nada máis. En general, na historia medieval de Galicia, o señorío eclesiástico foi sempre máis benigno. Pensemos nos foros, tamén que se implantan nas abadías galegas no século XIII, pero hai excepcións. A excepción, unha delas é esta, o dereito de pernada no couto de Aranga, que durou probablemente unhas décadas a súa práctica ali. Mas nada, aquí estamos en Pontedeume, non queda moi lonxe do Concello de Aranga, por lo tanto, facedeme un favor contarlle aos vosos veciños de Aranga que hai 675 anos os seus antergos lograron por fin a un servicio deshonesto que se facía nunha granxa de Aranga que se chamaba Carballo. Nada máis e moitas gracias. Se te parece, abrimos un pequeno coloquio para que xente que queira preguntar cousas, pois, pregunte. Sí, eu non sei se ten constancia do mundo da historia da tecnoloxía de dereito de pernada en algúns puntos da Galicia do século XX, de comezo, sobre todo. Perdona, repite, non é... Que se ten constancia de dereitos de pernada en algúns puntos da Galicia do século XX. Home, pois sí, da historia da antropoloxía. Desde logo que... e desde o Código Penal. É dicir, o dereito feudal de pernada é unha cousa, pero a terminoloxía, aínda que a palabra pernada e a palabra dereito son de orixe medieval, perdurou, o decía na exposición, ata nosos días como acoso sexual, harcèlement sexual, chaman en Francia, está en casi todos os códigos penales dos países civilizados, donde se castiga o abuso sexual desde que exerce un home que ten posición de poder sobre unha muller. E hai casos evidentes e escándalos que están surdindo continuamente, por exemplo, de políticos que, abusando da súa superioridade sobre empregadas, por exemplo, pois practican
as acosan sexualmente e pondo en peligro a súa carreira política e ademais castigados moitas veces por xuíces honestos que aplican aí o Código Penal. Claro que hai dereito de pernada hoxe en día nese sentido contemporáneo, non hai señores feudais e vasalos e vasalas, pero hai relacións de dependencia e xerarquía social e sempre pode acontecer en que aquel ámbito do traballo, da política, en fin, da administración, un caso de acoso sexual desde unha posición de poder, onde se mezcla, polo tanto, o estatus social coa superioridade, digamos, entre comillas, de xénero, visto desde unha postura patriarcal machista, o vemos todos os días, non? Logo, que a violación sigue existindo porque en todas as épocas históricas se deu porque responde a outro tipo de xerarquía, de xénero, donde na historia, hasta aí ben pouco, pois o xénero masculino tuvo poder sobre o xénero femenino, non? Eso non foi tan lineal como parece, porque na propia época medieval hai elementos de liberación femenina e en todas as épocas, non? Pero dunha maneira, digamos, pública, colectiva e con decisións por parte do poder público claras de acabar coa discriminación da muller, que está na base da violación e está na base tamén, naturalmente, do dereito de pernada. Hoxe sigue habendo violacións, desgraciadamente, e hai, naturalmente, dereito de pernada, hai un dereito contemporáneo de pernada que colle o concepto da época medieval que chega a través do antigo réxime hasta nós, e quenes propagan iso no século XVIII e XIX son, sobre todo, os liberais, dunha maneira moi evidente, e que obrigan aos sectores conservadores a estar a defensiva e negando a maior, como se di agora, é dicir, negando a propia realidade de que o dereito de pernada, en un sentido feudal, existir na época medieval, tamén antes da época medieval, hai casos que, nese sentido, Buttrich, a quen citei, cita casos anteriores, pensando na orixen previa, na orixen dese dereito feudal, antes da época medieval. E desde logo hai un dereito contemporáneo de pernada que se practica no sentido estricto. Logo tamén se fala de dereito de pernada para todo aquel que pensa que ten calquer outro dominio que teña ou non implicacións de xénero ou teña ou non implicacións sexuais. É unha palabra que está na linguaxe política e na linguaxe coloquial, etc. Creo que nós facendo explicando as conclusións da nosa investigación sobre o dereito feudal de pernada, pois, contribuímos tamén a que non siga existindo, porque, en definitiva, é un abuso de poder, que nos señores feudais se justificaban no seu propio dereito de señorío sobre os habitantes do seu territorio. É que, verás, a miña familia é moito de Xestuso, non moi longe da Anga, precisamente. Me teño contado que nos anos 20 do século pasado que o que eran os caseiros exercían o dereito de pernada sobre a xente que traballaban para eles. Entón, moitas parellas novas viñanse a casar a Betanzos ou a Coruña. Entón, claro, isto a mí chocaba. E Derrota, que era profesor de antropoloxía da Coruña, teña dito que tiña algún escrito sobre iso, pero como a mí nunca me deu clase... Pero vamos a ver, que exercía o dereito de pernada sobre as mulleres dos caseiros. Non, os caseiros, o sea, os que tiñan as casas fortes, grandes, tiñan paredes, ao mellor unha casa ao lado, que tiñan paredes traballando un matrimonio ou dous. Pois sí, supoño que sí. E cando os filhos se casaban, eles exercían o dereito de pernada. E moitas parellas novas viñan se casar. Pero claro, a mí me sorprendía que os avós me contaran eso e dixen, poño, en pleno século XX, que ainda existían esas cousas. Hasta hoxe en día. Hasta hoxe en día. Está no Código Penal con outra terminoloxía. Ahora, así como nas empresas século XIX, principios do século XX, hai tesis de doutoramento e hai investigación,
pois no campo non as coñezo, pero naturalmente hai unha relación de poder que se poden utilizar desde unha óptica de xénero, non? Para conseguir favores sexuais en base a unha muller que depende o seu salario, a súa vida de ese agresor e que ten que ceder as súas pretensións sexuais. Iso pode se dar en calquer tipo de sociedade onde exista desigualdade social e desigualdade de poder entre os xéneros e entre os grupos sociais, non? Eso é o acoso, non? Se chama ahora. Acoso sexual. Acoso sexual, claro. Eso... Oye, Carlos, o que non sabía eu é que non lera nunca ese comentario da Rosalía sobre que os pescadores galegos, cando estaban... Mariñeiros, di, non? Mariñeiros, cando estaban en Porto Distrito, no sitio que tiñan dereito a dictarse coas mulleres. Iso é parecido ao dos inuí, non? Porque ao parecer nos inuí é un costume, non? Non, onde? Os pobladores do norte de Groenlandia, Os inuí. os Non inuí. sei, non coñezo. De todas maneiras... Sí, eu vi en literatura de que hai o costume de que ti vas e no momento che ofrecen a muller e se a rexeitas es un maleducado. Eso parece unha película dos dientes, los colmillos del diablo. Sí, sí. Eso sabes, eso oísno eu de boca dun antropólogo venezolano Sí, na Amazonía tamén parece ser que hai eso. que precisamente na tribu que ele investiga, non dou datos, pois lle ofreceron tamén o pai dunha rapaza, lle ofreceu a moza para o seu disfrute sexual, pensando que eso podía ter como contrapartida favores hacia esa familia por parte do antropólogo, non? Por parte do colega, non? É dicir, isto, pero aí nese caso, pois sí, pois tamén pode ser unha referencia para entender por que temos referencias durante un período tan prolongado de un século, polo menos, de casos de dereito feudal de pernada na Edade Media. Eu creo que o factor consentimento e interés por parte das propias familias, claro que habría que preguntarlle a mulleres, que aí son, decía eu, as que non aparecen neste caso como en tantos outros, con unha voz, con un protagonismo directo nas fontes para ter aí unha información completa de como se veía ese punto desde as salas. Perdón, mira, a cita, o dato de Rosalía de Castro está no tomo 2 das obras completas de Rosalía que editou Marina Mayoral en 1993. Iba a comentar eu que ás veces o dereito de pernada levaba consigo que a muller tamén me apetecía, non? No caso, por exemplo, de algo que xa sei que non citades como un dereito de pernada, por exemplo, o secuestro por parte de Fonseca, de doña María de Ulloa, que iba a casarse con Juan de Soutomayor, e que ao parecer lle sentou moi ben, porque esa señora vive toda a vida como obispo e tuvo varios fillos, e un deles incluso chegou a ser arzobispo de Santiago. Sí, sei o caso, pero é un caso moi distinto, porque o rapto de noivas tamén é un costume feudal, pero que se dá entre iguais, etc. E ten que ver coa políticas matrimoniais e con moitas cousas destas. E logo, trasladado eso ao tema que eu tratei, pois incluso é unha frivolidade. É dicir, sí, porque neste caso é moi evidente que un pode imaginarse o drama de esas familias que tiñan que de Couto de Aranga, que tiñan que enviar as súas mulleres casadas e sin casar, nenas e maiores, porque non sabemos, parece como un dereito universal, non sabemos, parece que non hai selección, parece que é unha obriga que para todas as familias de esa jurisdicción, non? Pois hai que ver o drama familiar, sobre todo o drama das mulleres, que tiñan que ir ali a
a cumplir con non sei que servicio, pero que queda claro que é un servicio deshonesto. Entón, como decir, eu non quero poñer exemplos que me leven lonxe, non? Pero sempre, sendo homes, sempre podemos caer nunha posición errada, non? No sentido de, por falta de capacidade empática para poñernos como homes no lugar das mulleres que teñen que ir 2 ou 3 veces ao ano a prestar ese servicio á granxa de Carballo Torto. Eu queria preguntar tamén, falamos ahora de que fai 600 anos había unha sociedade patriarcal, hoxe en día así la vendo, falas da tua investigación, que as fontes non hai moitas, se en algún momento na tua investigación te sentiches, non sei, criticado, ou hai xente que non te apoia, ou que di que non di a verdade, ou non sei, alguna... Criticado? Bueno, eu son o coordinador de Historia de Debate, é dicir que justamente creo que a historia que escribimos na universidade ten que estar a debate permanente, e máis cando se trata un tema polémico como este. A mí me tocou o debate pois nalgún congreso que fun e vou moi a gusto a ese debate, e ademais vou con un argumento moi poderoso, non? E é o documentados que están nestes casos. E o que pasa é que un non descubre aquelo que non busca. Entón, se busca con documentación de dereito, datos nas fontes de dereito penal, os atopas. Ahora, se tes algún tipo de presuicio ou non queres meterte nun tema polémico e complicado, pois non o buscas e non atopas. E se o atopas, pensas que é unha simple abuso sexual, unha simple violación, etc. E non distingues, que é o que pasa con frecuencia, non distingues entre violacións e dereito de pernada. De feito, bueno, estando documentados os casos, se demostra que pesan máis, non sei, os valores de tipo historiográfico, ideolóxico e religioso, ás veces, dos historiadores, que a propia claridade das fontes, como é neste caso, o cual é moi curioso, porque moitas veces son historiadores tradicionais que, sobre todo no caso de señores eclesiásticos que practican o dereito de pernada, pois eso lle perturba as súas propias creencias íntimas, non? Cando deberíamos separar a verdade histórica deso, non? Pero neses casos é curioso porque, en general, esos historiadores tradicionais ao mesmo tempo predican constantemente unha historia positivista onde as fontes é o único sustento da nosa profesión, que non se debe interpretar, que non se debe teorizar, que non se debe, debe ser o que criticaba, que era o que criticaba Mark Bloch, idólatra das fontes. Sin embargo, cando as fontes din algo que perturba as túas ideas historiográficas ou políticas ou religiosas, pois acepta con dificultad. Pero iso pasa como con todas as novedades, non? Tardan un tempo en difundirse. Eu, de todas as maneiras, decirvos que a versión en castelán deste traballo está na miña página web desde que se fundou hai uns 10 anos. A miña página web, cebarros.com, o que hai ali son un centenar aproximadamente de traballos escritos, últimamente tamén audios e vídeos como este que estamos grabando aquí en Pontedeume. Ten a estas alturas máis de 500.000 de visitas. E eu sei, porque hai datos claros, de que un dos traballos que máis se leen no ordenador e, sobre todo, se imprimen é o meu traballo sobre o dereito de pernada na Idade Media. Por lo tanto, neso hai que ser optimistas, non? Os descubrimentos novos en historia e en historiografía tardan en ser aceptados, pero se están documentados, ademais, responden a uns valores que merecen ser defendidos por todos hoxe en día, tamén por os historiadores, pois acaban indo adiante.
O que hai máis ben, o que eu notei máis ben é, digamos, reservas que se expresan en privado, máis que críticas públicas. E o que tamén sei que hai é que se utiliza moito en universidades de España e de outros países, sobre todo en América Latina, a versión en español do artigo que se publica na vosa revista para as clases de historia medieval. Por lo tanto, neso hai que ser optimistas. Si as fontes son claras e, ademais, a historia ten que ter unha utilidade social, que mellor a utilidade social que explicar neste caso, a origen histórica do dereito de pernada, que está na boca de todos hoxe en día, pero que pouco saben da súa origen medieval. Unha pregunta, Carlos. Bueno, quería aclarar que non pretendía facer unha frivolidade, sino simplemente decir que a veces paradóxicamente feitos que podían parecer como digamos, unha aplicación do dereito de pernada máis ou menos encuberto, pois ás veces tiñan resultados paradóxicos, non? No caso de Doña María, que vive toda a vida con... No, pero vamos, non me entendeche, non dicía, querido amigo, que fora frívolo. Dicen que sería unha frivolidade aplicalo ao tema das vasalas que teñen que ir a pasar a noite co Señor. Porque no caso das políticas matrimoniais, pois eso pode formar parte, en fin, incluso se non hai violencia, do propio enamoramento. E eu sei que o rapto de noivas forma parte dos hábitos, sobre todo na nobleza, e sobre todo por parte de noivos jóvenes, para impoñer a mellor un matrimonio que non era querido, que non era conveniente polos xefes das linaxes. No teu caso, aplicado a Fonseca e a súa primeira muller, podía ser serio, non? Aplicado ás campesiñas de Aranga, pois non. A pregunta que che quería facer era que si en toda a documentación que veixe sobre os irmandiños tamén ven algunha, pero nunca aparecen denunciadas montós de violacións sobre homes e mulleres. Incluso, por exemplo, no manifesto este de Pedro Padrón, que ficha ali en Zamora, aparecen montós de violencias, pero nunca se especifica. Sin embargo, tú atopaches algún... Bueno, eu atopei todos os que dixen aquí os casos máis notorios. Aparte que a miña investigación ampliaría a coroa de Castela e Aragón e me quedei cos casos máis importantes. O que habería que facer sempre que aparece un forzamento de mulleres, estudiar en que contexto se dan, quen é o home e quen é a muller agredida, e ver se é unha violación ou é dereito de pernada. É moi fácil porque se hai relación entre señor e vasalo, vasala, pois é dereito de pernada. Eu xa expliquei que no caso do Río de Luna é evidente. No caso do granxeiro que representa o señorío colectivo de Sobrao en Carballo do Torto é evidente, porque xa aparece na sentencia como un dereito feudal. Nos casos máis discutibles dos soldados das fortalezas que violaban mozas, en fin, na jurisdicción da fortaleza, eu, en realidad, aí estaría nunha situación intermedia. Eu o teño como violacións porque os testigos de pleito de Tavera Fortaleza na documentación aparecen como forzamentos. Simplemente uso de violencia. Aquí te collo e aquí te pillo, non? A pesar de que existe unha relativa relación, pero claro, non é entre o señor e a vasala, sino que é entre os propios soldados que, vamos, a guarnición das fortalezas que non só os acusaban de violar mulleres, sino de roubar gando, de homicidios, de secuestrar personas, ainda que os secuestros era máis unha especialidade señorial, porque era unha fonte moi directa de conseguir para os señores diñeiro líquido. Hai que decidir en cada caso. Eu o que faría é, cando hai denuncias, estudiar se hai unha relación social señor vasalo entre o agresor e a agredida, para saber que se
si hubo un abuso sexual desde unha posición de poder e si ese abuso aparece como dereito feudal, porque se aparece como dereito quere dicir que hubo consentimento entre ambas partes, que forma parte do acordo entre vasalos e señores para establecer a relación feudal, que en algún momento se rompe. Na Baixa Edade Media se vai rompendo nos diferentes sitios, porque na época moderna, como dereito constitucionario xa non existe, creo eu, salvo que alguén investigue e atope algunha reminiscencia. Na época moderna non coñezo que houbera alguna investigación nese sentido. É dicir, o dereito feudal de pernada desaparece co feudalismo medieval, eso está claro. Ahora, sin presuizos, aceptando os datos xa documentados, hai que revisar todas as violacións e distinguir entre violación simple e dereito de pernada, é dicir, onde o abuso sexual ten que ver coa relación social ou simplemente é un exercicio da violencia con fins sexuais dun home sobre unha muller e que nese sentido que hai unha desigualdade de xénero que permite ese abuso e que esa desigualdade de xénero non coincide con unha desigualdade social. Claro, ollo, porque nos casos documentados de dereito de pernada que temos, de dereito feudal de pernada, claro, todos son mulleres, non? É dicir, non hai... pero non é por outra cousa, é que na orixe é porque son as que teñen a capacidade de reproducción da familia, hai que entender que iso nace como un rito. E tendo a capacidade de reproducción da familia, o señor considera que ten prioridade sobre o marido como pai dese fillo. Claro, en principio é unha autoridade que ten por ser o pai, digamos, señorial, non o pai no sentido do matrimonio seña clandestino, é dicir, laico, diríamos, ou seña matrimonio pola Igrexa, que non daba igual, porque os señores eclesiásticos o practicaban igual. Por que en Galicia os datos máis chamativos afectan a señorío episcopal, señorío monástico? Bueno, porque é a fracción hegemónica da clase señorial galega hasta 1369 e a derrota de Pedro I e o triunfo da nobleza trastamarista, porque xa no século XV xa non é así. Pero, de todas as maneiras, por cuestión de tipo estadístico, había máis probabilidade que as fontes falaran de señores eclesiásticos exercendo ese dereito que de señores laicos. Seguro que eso se daba en todos os casos, non? De feito, Voltaire o ten moi claro en 1764, cando di que os prelados tiñan ese dereito como señores temporais, decía, como señores feudais. É que, nese sentido, tanto en mosteiros como en igrexas catedrais, abades e bispos non renuncian polo feito de ser clérigos a ningún dos dereitos feudais. Eso non se dá en general, salvo o que eu decía, que por outro motivo, que é a falta de poder militar por parte dos señores eclesiásticos, coa excepción relativa do arzobispo de Santiago, pois tiña menos capacidade coercitiva para impoñerlle rentas feudais aos seus vasalos. Por eso que, en general, na Galicia baixo medieval, os vasalos prefiren o señorío eclesiástico ao señorío laico. Justamente, en Aranga atopamos unha excepción, e eu creo que a excepción se debe, probablemente, á práctica do dereito de pernada en Aranga por parte de un granxeiro, dun monxe granxeiro que iniciou e que logo seguiu durante décadas, o monxe que estaba ao cargo desa granxa e os sucesores seguiron poñendo en práctica hasta que García Gómez
o fin, penso, de común acordo con ambas partes. Non? Muy bien. Pois non Penso que... Gracias por asistir. Bueno, gracias a vos.